Autoridades, membros da Federación Galega de Bandas de Música Populares, excelentísimo xurado, músicos participantes en esta edición do noso certame galego, directores, directivos, amigos da música que sodes os protagonistas deste certame. Moi boa tarde e benvidos a edición número 16 do certame galego de Bandas de Música Populares. Celebramos 16 edicións do noso certame e o paso do tempo permítenos comprobar como os grandes valores e os grandes principios siguen vivos entre nós e como grazas ao traballo impecable da Federación Galega de Bandas de Música Populares continúa a proxectarse maxia sobre este escenario. Naquel 2006, a Federación Galega poñía en marcha un certame para dar a ver a forza e o brillantes que eran as nosas bandas, as bandas populares que tiñamos en Galicia. Este certame, queridos amigos, nunca deixou de medrar. Incluso chegou a abrirse ao exterior convertíndose deste xeito en internacional. Pero iso sí, as nosas bandas, as bandas de Galicia, as bandas galegas continúan a ter ese espacio privilexiado dentro do que é o noso certame. Dicía Víctor Hugo, o escritor francés, que a música expresa o que non pode ser dito e todo aquelo sobre o que é imposible permanecer en silencio. Unha reflexión que se levamos ao terreo das bandas cobra se cabe máis sentido, porque é que as nosas bandas de música son un conxunto organizado, posibilitan a integración, forman esas infraestructuras necesarias e incluso teñen esa capacidade de proxección fora dos nosos povos. Por iso, queridos amigos, a nosa banda popular, aquela na que medramos e na que nacemos, levas aquí, levas no corazón. Son Rocío Rodríguez e para min é unha honra estar hoxe aquí con todos vos. Agradezco enormemente a Federación a oportunidade que me dades de estar aquí poñendo voz e conducindo esta gala, unha gala da que todos os galegos e todos os músicos nos sentimos ben orgullosos. Por iso, noraboa a todos os presentes e grazas por permitirme estar hoxe aquí. E de verdade, que non quero que sone atópico, pero que hoxe aquí quero felicitar de un a un a todos os músicos, a todas as músicas participantes, a todos os compositores, a todos os directores, a todos os directivos e, por supostísimo, a todos os presentes, porque só polo feito de estar aquí, hoxe somos protagonistas e somos gañadores, porque o feito de que sexamos capaces de mostrar en un escenario como é este Pazo da Cultura de Narón todo o traballo que levamos feito é moi grande, por iso que este aplauso vai por todos vós. De verdade que sí, noraboa. E imos a chamar xa as autoridades que hoxe nos acompañarán en este escenario, comezando como non podía ser do outro xeito, polo noso presidente Iván Estévez, que encabeza e capitanea esa maravillosa Federación Galega de Bandas de Música Populares. Grazas a eles, todo o que hoxe estamos a vivir, todo o que este fin de semana estamos a vivir é posible. Requerimos agora a presencia da representación do Concello de Narón por parte da súa concelleira de Promoción Económica, Participación Cidadá e Cooperación Ensino, dona Olga Ameneiro. Forte aplauso. Aproveitamos para agradecer a cesión desas instalacións maravillosas nas que nos atopamos. E por último, requerimos a presencia de don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia. Forte aplauso. Grazas por todo ese apoio económico, sen o cal sería imposible nada do que estamos a vivir. E agora sí, cedo xa a palabra ao noso presidente, Iván Estévez, que arrinca este turno de palabras. Forte aplauso. Agora sí que se escoita, cando se te que escoitar.
Este ano o discurso é un poquinho máis largo, así que traio apuntado, lo siento. Todos os anos son moi cortos, así que permitidme que este ano, pois, polo menos non improvise, que sempre sai como sai. Primeiro de todo, agradecervos que estedes aquí. É un orgullo ser presidente da Federación. É un orgullo ver este auditorio con tantas caras coñecidas, outras non coñecidas porque son de xente moi nova. É un orgullo para calquera galego, penso, estar na cabeza dunha entidade como é a Federación. Entón, sempre vou me emocionar moitísimo, vanme tremer as palabras, se non entendedes. Sinto moito, despois paso vos o PDF, e xa o podedes ler. Primeiramente, antes de nada, felicitar a todas as bandas que participastes neste certame. Sabemos que están sendo tempos moi complicados para todos, para xuntarnos, para facer grupo. Entón, xa só o feito de vir o certame, penso que é algo que nos temos que celebrar. Sobre todo, tamén felicitar tanto a Benavente como a Parla, que se fan tantas horas de bus para vir a Galicia a representar tamén as súas comunidades. Penso que os que somos galegos tamén queremos competir con outras agrupacións, nos viaxamos, entón que veñan. Para nós tamén un orgullo que consideredes que o certame galego, que o certame gallego, é digno de que vosotros tamén estéis en este certame. Entón, antes nada, agradecer a todas as bandas galegas que participedes e a todas as bandas que non sois galegas, seguro que del corazón ahora un poquito tamén, que vengáis. Eso é o primeiro todo. Muchas gracias. Un parágrafo. Despois, a parte fácil, agradecer a todas as autoridades o seu apoio ás bandas, principalmente ao Concello de Narón, ao Padroado da Cultura de Narón, por estas instalacións, a cesión deste auditorio que moitos de nós non coñecíamos, moitos de vós seguro que tampouco, e penso que moitos quedamos abraiados da facilidade que facer música con esta cuncha acústica que instalaron para este certame. Agradecervos moitísimo que nos cedades estas instalacións, agradecer á Xunta de Galicia, neste caso que está aquí Anxo, polo apoio económico para que isto teña sentido, e despois a todos que estades aquí, tanto en vivo como por internet, despois dos cortes que houve, pero bueno, sabemos que estades aí de corazón igualmente, agradecervos que estades aquí. O agradecemento máis importante, sen dúbida, a nivel persoal e a nivel da Federación, para a Sementeira de Narón, porque fixestes todo o posible para que estemos na nosa casa. Entón, todos os músicos, todos os directivos de Narón, fixestes que isto fose moito máis fácil. Entón, agradecervos a todos vos, pero sobre todo a banda de Narón. Moitísimas gracias. Como dicía Rocío, hoxe celebramos o peche deste certame, un evento que, agora que vou ler de tirado, un evento que non só promove a nosa cultura musical, senón tamén os nosos lazos comunitarios. As bandas de música populares son unha parte esencial da identidade galega e a súa importancia pensamos que vai moito máis alá dos escenarios. Somos, ao final, definímonos sempre como unha familia. A música é unha linguaxe universal e as nosas bandas unen xente de todas as idades, de todas as aldeas, de todas as vilas, e iso é algo que debemos celebrar. Non podemos esquecer tamén que temos unha responsabilidade como músicos e como directivos. Unha responsabilidade de garantir que as nosas bandas teñan sempre os recursos que necesitan para prosperar, que os nosos músicos teñan as oportunidades que merecen e que a nosa música siga a soar en cada recuncho da nosa terra. Nese sentido, a Federación pensamos que xoga un papel moi importante nesta función. Non só organizamos este certame, senón tamén outras actividades igualmente importantes que fan posible que a nosa música continue a florecer. O concurso de composición, por exemplo, que hoxe imos dar os premiados, ofrece un escaparate para o talento de compositores novos e tamén recoñecidos, pero sen apoio económico sólido, estas composicións non poderían ver a luz, non poderían ser interpretadas nun auditorio como o de hoxe. Entón pensamos que é importante asegurar o apoio económico deste tipo de iniciativas. Música no Camiño, que moitos de vos participastes como músicos ou incluso como público, ofrece un escaparate para todas as bandas para interpretar un concerto nas ruas de Santiago e que milleiros de persoas durante moitos meses vexan concertos das bandas. Os encontros da Banda Sinfónica Galega, da Banda Sinfónica Juvenil Galega, que os hai aquí bastantes integrantes, ao final, para nós, son as nosas seleccións musicais. Son unha oportunidade de ouro para os nosos músicos, pero sen recursos económicos adecuados, esas oportunidades, obviamente, veránse limitadas. A educación musical é fundamental para o noso futuro musical, e isto requiere un investimento constante.
Estas actividades e todas as que organizan as 96 bandas que forman a Federación a día de hoxe non existirían, sobre todo, sen as nosas escolas de música e as nosas clases de música. Son a parte esencial do noso patrimonio cultural. Máis de 5.000 alumnos nas nosas escolas e outros tantos nas clases de música reciben unha educación musical de calidade. As clases de música non reciben apoio económico e as escolas reciben unha axuda anual que apenas supera os 30 euros por alumno e ano. Pensamos que é hora de ser reivindicativos con todas as institucións e exixir un trato xusto. Necesitamos mellorar as condicións e aumentar o apoio económico para garantir que estas escolas podan seguir funcionando e que as futuras generacións de músicos teñan un futuro asegurado. Pensamos tamén que a educación musical é un dereito fundamental que non pode ser negado pola falta de financiamento adecuado. Dende a Federación, abrimos esta parte a todos vós. Estamos comprometidos a facer todo o posible para garantir que a nosa música siga a florecer, que concertos como os de hoxe e onte podan ser vividos en vivo, que as nosas bandas teñan as oportunidades que merecen e que as nosas escolas de música teñan as condicións necesarias para continuar un traballo que consideramos vital. Asimesmo, instamos a todas as institucións e entidades a reflexionar sobre a importancia de investir na nosa tradición musical. Nese sentido, é imperativo que as bandas de música, as escolas que as sosteñen e a propia Federación reciban un trato digno e xusto. Somos, penso que non hai ninguén aquí que este en desacordo, somos unha parte vital do noso patrimonio cultural e merecemos non só recoñecemento, senón tamén un apoio firme por parte das nosas institucións para que poidamos seguir ofrecendo a nosa música con orgullo e excelencia. Moitas Moitas grazas a todos vos por estar aquí, as 11 bandas que participastes, o repertorio tan variado que interpretastes, grazas de en forma persoal a Alberto por traerme Scorpions a un certamen galego, máis alá do resultado a min, xa me convenceron. Máis alá dos resultados que se digan hoxe, comentaba ya antes a Anxo, que é unha novidade o repertorio que se tocou hoxe aquí, máis alá do resultado, penso que é unha aposta moi decidida de que as bandas temos un repertorio amplísimo, unha gran cantidade de músicos talentosos que poden chegar aquí, encher un auditorio e facer música de todos os estilos. Sen máis tempo que roubarvos, que xa é tarde, grazas a todos vos, como dicía, por estar aquí, grazas ás institucións por permitirnos estar aquí, e como di Rocío, vouche roubar a frase antes de que a digas ti, vivan as bandas de música. Espera, que non te escoitaron. A ver, dille aí. Vivan as bandas de música. Vivan as bandas de música. Vivan as bandas de música. Moitísimas grazas, don Iván Estévez, presidente da Federación. Grazas por esas palabras tan acertadas. Case 100 bandas de música, máis de 5.000 músicos que temos en Galicia. É impresionante o patrimonio musical, cultural que temos aquí. E as miñas palabras agora, eu creo que vayan a todas esas familias, a todos esos papás, mamás, a todos que nos estades vendo da canle, que hoxe temos un día de cans, como dicimos aquí en Galicia, e xa sabedes que as conexións pois fallan, porque eu acabo de chegar de un programa en directo onde tamén nos fallaron as conexións, pero estades aí, sodes esa infraestructura necesaria, que sodes os encargados de levarnos e traernos e que todo o que acontece en Galicia, toda esa música e toda esa magia sexa realidade. Por iso, dende aquí, queremos darvos as gracias para que todo o que nos colleitamos, dende que somos pequeniños, ata que nos convertimos en músicos, se faga realidade, grazas a esa infraestructura necesaria. Grazas. E cedemos agora a palabra a dona Olga Ameneiro, representante do Concello de Narón. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas por convidar o Concello de Narón a estar presente neste acto, que reforza
a aposta desta cidade pola cultura galega, colaborando coa celebración deste certame organizado pola Federación de Bandas de Música Populares. Así mellor. Foron dous días nos que este Pazo da Cultura foi o escenario de actuacións protagonizadas por persoas de diferentes idades e niveis de experiencia en todas as bandas de música que interpretaron numerosas pezas. Quero felicitar a todos os participantes chegados de diferentes municipios galegos e de outras comunidades. Permitídeme unha mención especial nesta xornada aos músicos da nosa banda infantil da Agrupación Cultural Musical Sementeira, con premio incluído. Noraboa. Parabéns á Federación Galega de Bandas de Música Populares por manter máis vivo que nunca este certame, que estamos encantados de acoller na nosa cidade. Moitas grazas a todas e a todos pola vosa participación. Grazas. Grazas, concelleira, por esas palabras tan cheas de agarimo e da ilusión. E seguindo un poquinho as palabras da concelleira, que ao longo de todo este fin de semana, como ben dixo, levamos facendo música impresionante en este maravilloso auditorio, pero non menos importante esa música que se fai ao largo de todos os anos, enchendo prazas, auditorios, rúas, e enchendo a nosa Galicia, el rompendo fronteiras que nos levan a proxectar a nosa música fora das nosas fronteiras. Por iso, gracias por celebrar a música galega e a música das nosas bandas. Remata este turno de palabra, cedendo ese turno a don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia. Moi boas noites a todos e a todas. Vou ser breve, son horas xa de brevidade, pero quero... porque teño que facelo, obviamente, que me toca, mandarvos un saúdo do Conselleiro de Cultura e Educación, de Román Rodríguez, que non pode estar aquí porque está de viaxe institucional, que vos manda unha forte aperta a todos e a todas que formades parte do movemento das bandas de música populares de Galicia. Tamén un saúdo, que me pediu expresamente que o dixera, de Valentín García, do Secretario Xeral de Política Lingüística, que tamén vos manda un saúdo. Pero, bueno, non poden estar, estou eu, e entón sí que se me permitides... O que quero é felicitarvos, darvos os parabéns a todos os que formades parte do movemento das bandas de música populares de Galicia, os que estivestes aquí nesta fin de semana, nesta 16ª edición do Certame Galego de Bandas de Música, e os que non estades, porque obviamente aquí non se pode estar, non poden estar todos, pero quero mandarvos un saúdo e darvos os parabéns polo traballo feito ao longo de todo o ano, e os que estades aquí nesta fin de semana en Narón, pois... A oportunidade que tivestes durante esta fin de semana de estar aquí, de mostrar o vosso traballo e, en definitiva, de ter este momento de convivencia. Pero o importante é todo o que se fai o resto do ano e tamén é importante o feito de que esteades federados, de que exista esta Federación Galega de Bandas de Música Populares que permite facer outro tipo de traballo, sobre todo permite ter oportunidade de planificar con algo máis de visión a medio e longo prazo o que debe ser o desenvolvemento deste ámbito, que, como comentaba Iván agora na súa intervención, o presidente da Federación, é unha das pezas importantes da cultura galega na súa vertente máis popular, xunto con outras manifestacións, obviamente, da cultura galega e tamén, obviamente, tamén do patrimonio cultural galego. Eu quero, como digo, transmitirvos por parte desde a Xunta de Galicia, que en represento hoxe aquí, o noso apoio, o que estades facendo. Levamos anos traballando con vos en diferentes iniciativas e, desde logo, estamos abertos, como sabe a Federación, como sabe a Directiva e como sabedes a maior parte de vos, estamos abertos a explorar vías de colaboración, ademais do que estamos facendo, outras posibilidades que teñamos dentro do contexto no que estamos, que non é, obviamente, o que queremos. O que queremos é moito e o que temos é o que temos. Pero dentro do contexto no que estamos, sí que sabedes que estamos abertos a explorar vías de colaboración que leven máis alá o que estamos facendo ata agora ao longo destes anos. Así que parabéns a todas as bandas aquí representadas, as bandas tamén
de Parla e de Benavente, que este ano viñeron e que este ano participaron no certame galego. Parabéns a todos os participantes e adiántome parabéns aos premiados, porque obviamente sodes uns cantos os participantes, pero algo menos os premiados. Parabéns aos premiados. Grazas. Moitas grazas, secretario, por esas palabras cheas de emoción. E recollendo un pouquinho as súas palabras, son moitas as cativas, son moitos os cativos que se están a formar nas nosas escolas, esas infraestructuras necesarias que dan vida e, ollo, que alimentan as nosas bandas, pero que siguen formando novas bandas, novas formacións que se suman tamén á nosa federación e que fan e que manteñen máis viva que nunca a nosa música. Así que agora sí, presidente, se mo permites, vivan as nosas escolas. E agora sí, empezamos con esa esperada entrega de premios. Ese redoble cos pés. Aí estamos. Moi ben, vamos entendéndonos. Ben, comezamos coa entrega dos premios do 16º Concurso Galego de Composición. Temos xa... Como que o? Pero vamos a ver. Si non hai composición, non podemos interpretar obra. Vamos a ver. Ah! Temos no escenario as autoridades preparadas para esa entrega de premios. E procedo, por tanto, a lectura do resultado dese 16º Concurso Galego de Composición para Bandas de Música. Eu estaba esperando un redoble, pero vexo que non chega. Ah, vale. Menos mal. Reunido o xurado cualificador do 16º Concurso Galego de Composición e tras a avaliación das obras presentadas, acordan o seguinte resultado. Fai entrega a don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia, da composición sección Música Popular Galega, categoría nova en esta edición, declaran gañadora cun premio de 750 euros, diploma acreditativo, edición digital, a obra O xeito de foliada de León Pedro Durán Viso. Recollen o premio os seus orgullosos papás Juan Durán e Margarita Viso. Parabéns, poñémonos para esa fotiño aí preparada. Continuamos con composición na sección Banda de Iniciación, categoría reformulada en esta edición. Entrega o diploma a dona Olga Meneiro, concelleira do Concello de Narón. E declaran gañadora cun premio de 1.000 euros, diploma acreditativo, edición digital, a obra A Moura Galega de Franco Goyos Martínez, que non pode asistir, pero que lle damos este forte aplauso. Non sei si Iván Estévez, presidente da Federación, recolle este premio. Por favor, 7:30, enfoquemos este diploma para que nos salga na canle de YouTube, non sei se podemos conseguir, estou mirando aí, aí está, sí que se consigue. Ese forte aplauso para o noso equipo, dos nosos medios técnicos que fan todo posible. Imos agora con composición na sección de banda de iniciación, perdón, que xa está entregada a composición na sección dificultade baixa. Quen entrega este premio? Entrégao don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia, e a obra gañadora cun premio de 1.500 euros, diploma acreditativo e edición digital, e para a obra Lembranzas de Pérez San Alcover, recollo o premio no seu nome, Joaquín Lence, forte aplauso.
continuamos agora coas composiciones na sección dificultade media. Vai a facer entrega tamén, entrega de honra, non, vai a facer entrega tamén, faime caso, Anxo Lorenzo, don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia, a unha mención, un premio de 400 euros, diploma acreditativo edición digital, a obra Lucus Augusti de Francisco José Villascusa López, que non podo asistir, pero recolle no seu nome, don Iván Estévez, presidente da Federación. Temos o plano de YouTube? Temos o plano de YouTube? Eu estou mirando aí a cámara de José. José, dime que sí. Sí, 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 contemos. Continuamos. Vamos agora coa obra gañadora desta sección, un premio de 2.000 euros, diploma acreditativo, edición digital, a peza composta... por... Sergio Rodríguez Pena. Vale decirte, piloti. ¿Quieres decir algo? Sergio tiña que estar hoxe aquí, tiña que ter tocado con Caldas hoxe, tiña que estar recollendo o premio, pero a vida xogoulle unha mala pasada tanto ela como a irmá. De parte de toda a Federación, Sergio, estamos contigo neste momento. Sentimos que non poderás estar aquí. Iba a ser a primeira vez que deremos un premio sen avisar antes ao autor para que poida estar aquí para recollelo. Entón, de parte de toda a Federación, sentimos moito a túa perda, pero este aplauso vai para ti e para toda a túa familia. Pois vamos a continuar, porque a vida sigue, coa sección dificultade alta. Vai a facer entrega a dona Olga Meneiro, concelleira do Concello de Narón, a obra gañadora cun premio de 2.500 euros, diploma acreditativo e edición digital, a obra Os Contadores de Historias de José Martínez Molinón. Forte aplauso. Vai a facer a recollida deste premio noso presidente da Federación, Iván Estévez. Vamos a dar ese planito diploma outra vez, por favor, compañeiros, aí o temos. Dona Olga, quédese por aquí connosco, por favor, porque será entregadora dese último premio para finalizar estes premios de composición. Tamén a categoría de dificultade alta. O xurado decidiu concederlle unha mención a Imaxes Olíricas de Santiago Barreira da Vila. Forte aplauso. Noraboa, parabéns, vamos a deixar os tres premiados que poidan agora acompañarnos no patio de butacas. Damos ese forte aplauso. Espera, espera un segundín que me están dicindo por aquí que lle van a tirar unha fotiño. Damos ese forte aplauso. E ímonos agora co premio a toda unha vida. Un novo premio que a Federación Galega de Bandas de Música Populares entregaba por primeira vez o ano pasado e que poñía en valor toda esa labor que heróes e heroínas le van facendo polas nosas bandas de música ao largo de tantísimos anos. Para iso, requiro aquí a presencia en este escenario de Antía Montes Coego, que nos vai a contar a motivación da entrega do premio que este ano se concede. Forte aplauso. Bueno, aquí sentada hai hoxe unha persona que está a puntísimo de levar unha sorpresa porque é a que vai recibir este premio, pero non lle dixemos nada.
quixemos que fose unha sorpresa. Merece uno porque é a persoa que debería haber en todas as bandas, porque dá exemplo de entrega, de traballo, de constancia, de ilusión e de amor pola música. É unha persoa que está sempre para todo, o primeiro da lista para un concerto, para un ensaio, para un vermú, por suposto, e para recoller tamén, que é onde se ve o compromiso de verdade, sempre co riso na cara e a pesar dos anos, porque todas estas son virtudes dignas de eloxio en calquera idade, pero pasados os 90 anos son un tesouro. E parece, ademais, que toda esta vitalidade que demostra a diario esta persona medra cada día que pasa, aínda que o lógico fose pensar o contrario. Foi o impulsor máis ilusionado e a fonte de información máis ávida dun libro que recolle a historia da banda de Antas, que en boa medida é a súa propia, porque vive unha toda non, porque a banda de Antas ten moitos anos, ten 125 anos, pero casi aí llegando son máis ou menos dunha quinta. Soubo recoñecerse en soberbia, pero con orgullo o valor que teñen os seus recordos e as memorias que durante tanto tempo foi xuntando e que transcenden o personal e o individual para falarnos a todos do pobo que fomos e da música que foi nosa e que garda na cabeza e nas maus. Así que para isto sempre está, e tamén para o día a día con palabras de ánimo para os rapaces, para que estuden e que se esforcen. Apúntase aos campamentos da banda e anda no medio dos nenos como se fora ou máis. Non hai tanto que obviamos nas viaxes da banda xogar a pelota con eles ou facer o pino. Pareceme este un bom momento para facer un inciso e recordar que ten 90 anos. Os pequenos aceptan no medio deles como se fose un máis do clan da infancia, que co que soubo estar conectado sempre, sempre, e quizáis ese é o segredo da vellez tan xuvenil que agora disfruta. Aínda que se di por aí que o seu secreto é tomar o vermú sen xeo, que é o xeo que fai mal. E lo que di é que se mantén así tan vivo e tan xuvenil porque é músico, porque non deixou nunca de tocar a súa trompeta, que é a compañeira que lle mantén a cabeza áxila e que toca aínda todas as noites para practicar aínda estas alturas da película, que, por certo, tamén fixo unha película non hai moito, porque se apunta a un bombardeo, e coa trompeta como compañeira de reparto, por suposto. E por se non quedou clara aínda a súa vitalidade, direi-vos, para rematar que máis dunha vez lle teño escoitado que o seu soño é tirarse en paracaídas mentres toca a trompeta, por suposto. Así que non queda moito máis que dicir que o admiramos todos, dende o máis pequeno ao máis grande, pola súa fortaleza, polo ánimo de superación que ten máis que demostrado, polo esforzo, polas ganas de vivir que ten e polas ganas de vivir a música especialmente. Así que queremos que hoxe volva para casa máis cheo que nunca do cariño que sabe que lle temos, esperamos. É imposible resumir, bueno, nesta presa de palabras todo o que sería digno relatar sobre ela e tantas cousiñas que viviu e que son merecedoras de contar. Así que sirve este premio que vai recibir. Espero que a estas alturas xa se dese por aludido como recoñecemento a todas elas. É máis como símbolo do afecto grandísimo e da consideración que todos os que o coñecemos lle temos, aínda que ese xa o traía da casa. Antía, maravillosa, espérate, espérate, quédate aquí, maravillosas palabras, Antía. Que che parece se chamamos a un entregador de honra, de categoría? Eu creo que ademais xa se deu por aludido porque está de pé, non fixo falta nin decir o nome. Víctor Busto, por favor, acompáñanos. Víctor Busto, que veña rápido. Víctor Busto, ven para acá. Entregador de honra, recolle por aí o trofeo, porque este es trofeo. Para a de tres. ¡Eduardo Salgado! Ese premio que entrega o seu compañeiro de atril para Eduardo. Premio a toda unha vida dedicada á música e ás bandas de música, máis que merecido.
Bueno, ahora que veo que están ya preparados para aplaudir, vamos a lembrar que o noso excelentísimo xurado está formado por don André Alós, director, don David Fiuza Souto, director, e don Pere Vicalet, compositor e director, e actuou como secretario do xurado, don David Rivas Domínguez. Para eles vamos a pedir este fermoso aplauso e vamos a pedir, por favor, que nos acompañen en este escenario. Excelentísimo xurado. Don André Alós, don David Fiuza, don Pedro Vicalet e don David Rivas. Eles forman o xurado do concurso de composición e do xurado deste certame galego, edición número 16. E agora que xa os teño por aquí, vou ceder xa a palabra ao noso representante do xurado, don David Fiuza Souto. Forte aplauso. Moi boa tarde a todos. Nada, pola nosa parte, é lógico, é unha labor moi difícil, pero temos que dicilo, estamos encantadísimos, disfrutamos moitísimo, porque somos realmente os tres, os compañeiros máis eu, moi conscientes de todo o traballo que pasan cada un dos músicos que pasaron por aquí durante meses e meses. Somos conscientes do traballo dos directores e das directivas, e tamén de todos os acompañantes dos povos que veñen coas súas bandas. Entonces, o primeiro que temos é unha admiración, un respeto enorme polo traballo aquí demostrado estes días. Así que, antes de nada, un fortísimo aplauso para todas as bandas de corazón. Despois, bueno, vaya por diante que nós estamos aquí para avaliar, non para comparar. O que pasa é que, claro, xa sabedes, o diñeiro dos premios hai que xustificalo, e ao final, pois eso, os puntos saen dunha maneira ou saen doutra, pero fixémolo con todo respeto e cariño, un pouquiño para eso, avaliar a partir dunha partitura o que cada banda foi presentando, e se fose outro día ou outras persoas, posiblemente salirían outras puntuacións diferentes, pero entendemos que ese non é o obxectivo dun certamen. O obxectivo é que haxa un aliciente para todos os músicos traballar e que as bandas sigan crecendo como están facendo, que é realmente espectacular. Entón, nada, pola nosa parte, simplemente agradecer que o próximo ano, sexa donde sexa, que haxa outra vez bandas traballando e ofrecéndonos ao público estas maravillosas actuacións, e vivan as bandas en Galicia e viva a música. Bravísimo, David Fiuza Souto, don David Fiuza Souto, representante do noso excelentísimo xurado. Vamos a darlle outro forte aplauso para que se poidan retirar xa e disfrutar do que queda de gala. Gracias, David, non te me vayas moi longe, quédate por aquí. Gracias, o noso xurado. Ai, e imos xa con esa entrega de premios. Estamos listos? Por aquí están un pouco mellor que por aquí. Estamos listos? Sí. Xa me quedou clarísimo. Pois imos alá. Sección infantil. O xurado cualificador do 16º Certame Internacional de Bandas de Música Populares, tras análise dos aspectos avaliables e revisadas as posibles penalizacións, concede os seguintes premios. Segundo premio, con 232,5 puntos, a Chiqui Banda Limia. Entrega o premio don Iván Estévez, presidente da Federación Galega de Bandas de Música Populares. ¡Qué maravilla! Por favor, con pancartas e todo. Parabéns. A ver, colóquense me ben, Por orden, por favor, que aquí eu creo que había unha mensaxe. Damos de plano a isto, por favor. E agora? Ya. Que artista, sí señor. Agora sí, facemos entrega deste segundo premio a Chiqui Band.
Dona Olga Meneiro fai entrega do primeiro premio da sección infantil con 267,5 puntos a banda infantil Lira de San Miguel de Oia. Imos agora coa sección xuvenil. O xubrado cualificador do 16º Certame Internacional de Bandas de Música Populares de Galicia logo da análise dos aspectos avaliables e revisadas as posibles penalizacións concede os seguintes premios. Entrega o segundo premio don Iván Estévez, presidente da Federación, con 343,5 puntos. A banda sinfónica juvenil Maestro Lupi de Benavente. Bravísimos, noraboa. Imos agora co primeiro premio da sección xuvenil que fai entrega a don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia, cun total de 448,5 puntos para a banda infantil xuvenil da Asociación Cultural Musical Sementeira de Narón. Por favor, concelleira, acompañamos esa entrega de premios. Colocámonos para foto, por favor, que nos quede unha foto aí bonita. Colocámonos os catro, por favor. Un chisquiño para ali. Mestre, o que precises, eu teño micro, ti dime que eu dou as órdenes. Dime que está perfecto. Pois ese forte aplauso. Imos coa sección terceira. O xurado cualificador do 16º Certame Internacional de Bandas de Música Populares de Galicia, tra a análise dos aspectos avaliables e revisadas as posibles penalizacións, concede os seguintes premios. Terceiro premio, fai entrega a don Iván Estévez, presidente da Federación, con 382,5 puntos. A banda de música popular de Tui. Imos agora co segundo premio que fai entrega a don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia, cun total de 430,5 puntos que é para Banda de Música de Lourenzá. Parabéns. E rematamos esta terceira sección co primeiro premio que entrega dona Olga Ameneiro, concelleira do Concello de Narón, para o primeiro premio cun total de 459 puntos que é para Banda da Asociación Musical Armonía de Parla.
Parabéns. Bueno, hasta aquí non vos contei nada casi que non soupésedes, non? Imos agora coa sección segunda. O xurado cualificador do 16º Certame Internacional de Bandas de Música Populares de Galicia, que está constituído por don Andrea Lós, don David Fiuza e don Pedro Vicalet e asistido por don David Rivas como secretario, tras a análise dos aspectos avaliables e revisadas as posibles penalizacións, decide conceder os seguintes premios. Segundo premio cun total de 466,5 puntos e primeiro premio cun total de 507,75 puntos. Vai a facer entrega don Iván Estevez do primeiro premio desta segunda sección. Primeiro premio da segunda sección con 507,75 puntos que para Agrupación Musical da Limia. Parabéns, parabéns. Fai entrega do segundo premio dona Olga Meneiro, concelleira do Concello de Narón, con 466,5 puntos para a Banda de Música de Santádega. Parabéns, parabéns, de verdade que é impresionante ver a ilusión coa que se reciben estes premios. É o momento de irnos coa primeira sección. Primeira sección. O xurado cualificador do 16º Certame Internacional de Bandas de Música Populares de Galicia, que está constituído nesta edición por don Andrea Lós, don David Fiuza e don Pedro Vicalet, e asistido por don David Rivas como secretario, tras o análise dos aspectos avaliables e revisadas as posibles penalizacións, decide conceder os seguintes premios. Primeiro premio, con 530,5 puntos. E segundo premio, con 417 puntos. Don Iván Estevez fai entrega do primeiro premio. Primeiro premio na primeira sección do 16º Certame Galego de Bandas de Música Populares é para... Ese redoble, chavales. Ah. Primeiro premio do 16º Certame Internacional de Bandas de Música Populares de Galicia é para a Banda de Música Municipal de Caldas de Reis. Espera. Moitísimas gracias a todos. Simplemente quero roubarvos un pelín de protagonismo para dedicarlle o premio a dous amigos, casi irmáns, que son Bea e Sergio, que espero que superen este momento tan difícil, así que
Moitísimas gracias, dedicado a eles e ao seu pai. Segundo premio da primeira sección foi entrega a don Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia, con 417 puntos, que é para a banda de música de Arzúa. Parabéns. Parabéns de verdade a todas agrupacións, a todas, porque de verdade que só polo feito de participar sodes todas gañadoras, sodes todos gañadores. É impresionante o que levades feito aquí ao longo de todo o fin de semana, pero repito que é só unha pequena mostra de todo ese traballo que se está a facer en todas as vilas, en todos os povos, en todas as escolas de música, en todos os locales de ensayo, en todos os auditorios, en todas as plazas, en todas as rúas. ¡Vivan sempre as nosas bandas! Querido público, chega o momento de entregar o último premio, pero teño que confesar algo. Temos que entregar o último premio e eu non teño constancia de a quen. Porque hai unha pequena sorpresa por aí, mestre Fiuza, por favor, acompáñanos. E revela esta sorpresa que hai preparada, por favor, todo teu. Pois o premio é que ti presentes esta gala de clausura. Non, temos o premio ao mellor director do certamen, é algo que se leva facendo, pero neste caso apreciamos perfectamente que había dous perfiles moi diferentes de director. Debido á tipoloxía de agrupacións, as bandas infantís e xuvenís e, por outro lado, as bandas de terceira, segunda, primeira. Son dous traballos que é o mesmo oficio, pero son moi diferentes. Entonces decidimos dar dúas mencións en este aspecto. A un director, o mellor director que consideramos neste certamen nas bandas infantís e xuvenís, que vai para Pedro Villarroel, que é o director da banda infantil de San Miguel de Oia. É o que sería o ordinario que todos esperábamos, o premio ao mellor director deste certamen entre onte e hoxe, que insisto co de antes, se volvemos mañán, o mellor é outro. Pero estuveron as cousas moi, moi, moi difíciles de saber quen iba a ser, pero ao final decidimos que ese mellor director do certamen entre segunda, terceira, primeira sección vai para... para o señor Don... José Luis Tielas. Muchísimas gracias.
Bueno, este é un longo camiño, o sea, isto realmente eu non o merezco se non é polo meu gran equipo de amigos que teño na Limia. Moitas gracias. Pois nada, pola nosa parte, por parte do xurado, moi agradecidos a todos e insistimos, non comparamos, poñemos puntos objetivamente o que saia, pero máis importante, o que sí valoramos de verdade, é o traballo que todos facedes. Así que moitas gracias e que siga sendo así. Gracias. Que fermosas palabras, querido público, que non rematamos. Fermosas palabras do mestre David Ciuza Souto. Voulle pedir, por favor, xa a seguinte anfitrioa que vai entrando no que eu vou despedindo a gala. Querido público, moitísimas grazas por acompañarnos ao longo de todo este fin de semana, destes dous días de música que dá a guinda do pastel. E de verdade que quero agradecer todo ese traballo que se está facendo nas agrupacións máis novas, todo ese traballo que están a facer os papás e mamás, os avós, os avoas, os tíos, os profes, os directores, directivos, en todas as formacións. E chega o momento agridulce da gala, triste, porque isto remata, pero sentido e bonito ao mesmo tempo. Sigamos fortalecendo a música das bandas, sigamos fortalecendo esa semente que vai medrando cada día máis forte nos nosos povos de Galicia. Sigamos, en definitiva, apoiando a nosa música e a nosa cultura. Por iso, eu hoxe quero darvos as grazas a todos e despídome como sempre. Berrande conmigo, vivan as bandas de música de Galicia! ¡Viva nosa federación! ¡E viva a edición número 16 do noso certame internacional de bandas! Agora sí, vamos a pedir que todos nos levantemos, os que aínda quedamos sentados, e xuntos entoemos o noso himno, o himno da nosa terra, que desta volta venda maravillosa banda de música de Arzúa baixa batuta do mestre Jesús Alberto García. Eles son os encargados de poñer a guinda este maravilloso pastel que levamos degustando ao longo de todo o fin de semana. Esta edición número 16 do noso certame, repito, internacional, do que todos os galegos nos sentimos máis que orgullosos. Mestre, por donde andas, que non te teño localizado? Faime unha seña cando este listo. Como vai a banda? Está lista, está lista. Casi, eu creo que esta xa vai casi de memoria, va que sí. Moitísimas grazas, quero agradecer a todos os que estades tamén na casa, véndonos, enviándonos todo ese apoio, todos os que estades aquí, que nos mandades o voso calor, querido público, porque cada vez que nos subimos aquí a un escenario, todo o que facemos, facémolo por vos. E todos que estades na casa, podedes vernos grazas ao maravilloso equipo de grabación que temos. Este forte aplauso para eles tamén. 7:30, gracias. E agora sí, querido público, banda de música de Arzúa, despídese de todos os presentes co himno galego. Grazas e ata sempre. Viva sempre a música!